A vaga de incendios deste mes de agosto que continúa calcinando Ourense afectou xa os 10 picos máis altos da provincia, situados no macizo de Penatrevinca e nas serras de San Mamede, da Queixa e da Enciña de Lastra, todas por encima dos 1.600 metros, arrasando cunha biodiversidade e patrimonio únicos na comunidade. O lume que máis afectou neste senso é o que entrou en Penatrevinca dende Castela e León. Adentrouse na provincia hai máis dunha semana e continúa sen estabilizarse, sendo o único dos incendios que afectan a alta montaña ourensá que está activo, levando por diante xa preto de 5.000 hectáreas nos concellos de Carballeda de Valdeorras e a Veiga. Polo momento o incendio non afectou de forma directa a vivendas nin infraestructuras das aldeas da zona, pero medioambientalmente trátase dun dos peores lumes deste tsunami incendiario de agosto. Levou por diante todo o terreo da zona por encima dos 1.400 metros, incluídos os picos máis grandes de Galicia, e arrasou entornos de orixe glaciar como a Lagoa da Serpe, o Follo do Castaño ou o Val do Vivei. As actividades turísticas na alta montaña non se recuperarán ata que cheguen as primeiras nevadas e a superficie queimada se cubra por un manto branco. O bosque máis antigo de Galicia, o Teixadal de Casallo, salvouse grazas á enorme implicación de voluntarios. A pesar disto, todo o entorno de carballos que rodea o bosque sí que resultou afectado. Na zona queixanse pola falta de reacción durante as primeiras xornadas especialmente. As chamas continúan en propagación especialmente na parroquia de Casallo. Os 10 maiores cumes da provincia superan os 1.600 metros e todos resultaron afectados de gravidade.